estaría contenta. En chegando o Antroido, a veciñanza da Baña Negreira empeza a quentar as pedras filloeiras. Julio ten 5, unha de marmorería de 20 anos e outras feitas na casa. Coce filloas por encargo desde hai 2 anos e chegou a facer 650 nunha soa noite sen dormir. As pedras duran cando se tratan ben desde o primeiro momento. A pedra hai que cosela moi ben cosida e terlle lume despeciño, porque senón estala a pedra. Pola mañán, pola un pouco lume e vai botando lume a pouco e terlle sempre coberta con graso ou aceite. Coloca a pedra de rivel, se ten moita pendiente, correche moito o agua, se ten pouco, parache moi gordas. As filloas da pedra son finas, as súas nin necesita voltealas, parecen de papel. Máis finas é posible facelas. Para repoñer as pedras, antano había canteiras onde se picaban á man. Hoxe en día fabrícanse en talleres como este negocio familiar da Baña. Coas máquinas modernas cortan e púen ao redor de 70 pedras por encargo só no Antroido. Ten que ser un granito silvestre do país, ten que reunir unhas condicións así, tanto a nivel de dureza, porosidade, aguante o calor o máximo posible. Se se mollan, estalan e se aparece unha fisura, acaban por romper. A primeira vez é o máis importante. Canto máis tempo estés tratando de tela ben engrasada e así ao mínimo, pois, lóxicamente, é a vida da pedra. Mais tempo che vai a durar, sin que che rompa, vas sacar filloas pois en moito menos tempo. Se sale a fisura, sigue dando filloas, pero vai chegar un punto en que pode seguir abrindo e claro, quedamos sin ela. Da marmorería saen todo o ano para as ferraxerías da zona, habitualmente coa medida de 50 por 50 e 5 centímetros de espesor. Na Barcala úsanse cadradas. José calcula que de Nadal a marzo vende unhas 15 a 80 euros, sempre saen máis que os filloeiros. Os lumes de gas modernos facilitan o traballo. Casi un 90% das filloas fanse co paellero, porque as lerías aportan moito calor e a pedra rebota moito calor para a persona. Entón, a hora que se fai é subila máis para que non rebote ese calor, é moito máis estable a hora de traballar. Na casa de calquer veciño pois ten 2, 3, incluso 4 pedras. Explica por que lles compensa o desembolso. A pedra seca máis, queda máis seca, queda máis crujiente, e a do filloeiro de ferro queda máis húmeda. Dun tempo a di, as filloeiras de ferro encareceron moito. Unha das razóns é a escaseza de fundicións como esta veterana en Rois, que leva 60 anos facendo filloeiras, con clientela maioritariamente rural, dunha certa idade. Hoxe xa fixemos unha fundición, foi casi todo filloeiros, sobre 200 e pico, 300 máis ou menos, 1000 e pico, 2000 filloeiros cada ano. Teñen ido incluso para Argentina, para fora, para Alemania. Na filloeira, o inimigo é o óxido. O ideal é ila quentando a pouco, non darlle un sobrecalentamiento, porque despois ao mellor destémplala e dachas peor. E deixala con aceite ou con grasa para que non colla óxido. O que a coida ben é para toda a vida. Teñen moitos clientes en Lestedo, concello filloeiro por excelencia na comarca de Santiago, onde conservan algúns de cando os inicios da festa da filloa. Máis de 40 e máis de 50 os máis antigos, porque xa se xuntaba e había a tradición de carnavales. Un filloeiro é unha herdanza e unha boa herdanza. Eu prefiero un filloeiro de 40 anos que un novo. Defenden con fachenda as súas tradicionais filloas de ferro e prefírenas por sabor e textura as da pedra e, por suposto, as de tixola. Na máis vela xa sei que non é unha filloa de filloeiro. O ferro ten outra calor, ten xa o grosor do filloeiro xa é distinto, xa fai esos buratiños. Utensilios e sabores do Antroido marcados a lume manso na memoria local, colectiva e individual. Ande un cachiño de cacheira con esa filloa e vai como un rei. Estaría contenta.